Arte e cultura unen as dúas cidades que marcaron a traxectoria profesional de Andrea. Hamburgo, destino da súa bolsa Lugo 2, e Lugo, onde a volta atopou traballo. Formeime na licenciatura de Publicidade e Relacións Públicas e estuve 2 veces no estranxeiro. Tiña moi claro que quería volver co aprendido e empregalo aquí, poñelo no meu día a día laboral. Coma ela, 70 mozos da provincia teñen agora a posibilidade de formarse de balde en Europa coas bolsas Leonardo da Vinci da Deputación de Lugo, dirixidas a titulados universitarios e da Escola de Imaxe e Son. Pedras como persoa, como profesional tamén. A xente que conociche, as linguas que aprendiche, as culturas que viche, as formas de pensar diferentes, é grato. Para tirar proveito desta oportunidade única, o prazo de solicitude das bolsas Lugo Job e Lugo TIC ampliouse ata o día 9 de outubro.